Coñeces ao taller en Atios Covelo? Unha tapería, unha vinoteca, un novo local, unha nova forma de traballar, un novo bar. Con asador, con churrasco, con hamburguesas e con cada consumición un pincho gratis. Telo todo para disfrutar. Ampla terraza. Dende hoxe, o taller para ti. Aberto de martes a domingo. En Atios Covelo, a 100 metros do colexio. O taller. Bueno, pois así con estas imaxes, un adianto do que mañá vamos a ofrecer íntegro todo o que aconteceu esta mañá no taller. O taller é unha tapería, vinoteca, asador en Atios Covelo, aí preto do colexio público. E esta mañá Borja e Choli véronse desbordados. Cantidade de xente acudiu a chamada de internet online para ver de cerca máis de 100 motos. Eles chegaron un pouco tarde, pero os que tivemos o prazer de velos en directo con esas máquinas do asfalto, disfrutamos de que maneira. Mañán todo o que aconteceu. Agora un adianto, un resumo desta ruta motorista comparada en Atios Covelo, o taller. Gastando su inquietud, comprando libertad. Esto internet online. As nosas imaxes dende aquí pro mundo. Disfrútenlas. Entre risas, añoranzas y recuerdos. A ver, temos conosco o artífice xunto ca muller con Choli, Borja, de todo este evento. As motos van chegar dun momento a outro. Desbordado, non? Pola cantidad de xente que está chegando. Boa, sorprendido. Non pensabas que iba a haber tanta xente, eh? Ni me imaginaba que hubiera tanta xente. Darío, me parece que estiveses por aí, non? De Porriño de Mondariz. Pero non me digas máis, non, nela tamén andamos. Pero non sei moito máis. Gostouche o itinerario de hoxe? Lógico que sí. A que hora saíste? Máis ou menos debían ser as 12, obviamente. Isto chamase Campo a Través. Anxo conosco, que é o presidente desta peña motera Vigo, aunque hai xente da Coruña, xente de Ponferrada, e bueno, temos de todas as partes, non? Isto é global xa. Sí, señor. A nivel Galicia... Que Galicia... a cámara, Anxo. Non estás en busca de captura, me imagino, non? Non, de momento non. Non son dos ángeles esos, non, de la muerte. No, para nada. Somos... non, para nada. Somos un grupo moteiro que leva 7 anos funcionando en Vigo. Non, o noso non é un porcén nin historia. É bo dicilo, non? Porque sabes a imaxen que pero no. que poderan coller coa xente, sabes como é, non? Conforme yo conte...